Baixo a organización da Comisión de Festas de Santa Baia, Boiro celebrará do 6 ao 8 de decembro as súas festas patronais. Serán tres días de troule diversión, na que non faltarán os pasarrúas e as verbenas na propia Praza do Concello, a cargo das orquestras Compostela e Álcar. O domingo pola mañá verá tamén o tradicional pasabares con grupos tradicionais, e o mediodía a terceira edición da Festa dos Callos. Vamos a celebrar a terceira Festa dos Callos, e vai haber un pasabares, vamos a facer diferente ao ano pasado. O ano pasado facíase un serán na Plaza do Concello, e vamos a facer un pasabares co grupo Adorniña da Banqueiro, Pedra da Aroña de Escarabote, Os da Boina de Cespón, Abeloura de Cespón, Xilbarbeira de Boiro, Nunca é Tarde de Boiro e Doutesón. Temos actividades para todos os gustos, hai diversidade cultural, por un lado, cas festas patronais que nos presentou aquí Eugenio, temos, por un lado, pois, grupos tradicionais, como é a Aroña, como pode ser Xilbarbeira, por outro lado, Bailando, e moitos grupos que xa nos presentou aquí Eugenio, e temos as orquestas, que temos un día a Compostela e outro día a Álcar. Dende a Comisión agradecen a colaboración do Concello e tamén dos veciños e as casas comerciais, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder celebrar estes festexos.